Unha vez establecidos os gobernos municipais e a Deputación de Pontevedra, o único ente que queda por constituirse é a Mancomunidade do Salnés. O presidente en funcións ten 15 días para convocar a Xunta Xeral, unha sesión na que a maioría de vogais serán socialistas. Isto foi posible gracias ao apoio do PP de Meaño ao candidato do PSG da Vila, feito que o presidente en funcións da Mancomunidade xa criticou. Tras o expediente que o seu partido abriu contra o alcalde de Meaño, agora Gonzalo Durán carga contra os socialistas, acusándoos de falta de ética. Como principio rector, los cargos públicos o de confianza socialistas no aceptarán el pacto con tránsfugas de otros partidos para constituir o cambiar las mayorías de gobierno de las instituciones públicas, ni apoyarán ninguna iniciativa que provenga de tales. El PSdeG-PSOE evitará el transfugismo político adoptando medidas de disuasión de carácter reglamentario. ¿Dónde están las medidas reglamentarias del PSOE sobre los dos concejales que hicieron transfugismo en Meaño? ¿Van a venir al Pleno con uno de esos tránsfugas del PSOE y van a votar? Esto es el código ético del PSOE. Para Gonzalo Durán é unha vergoña que os socialistas vayan a liderar a Mancomunidade con este voto. La pregunta es, ¿van a utilizar el voto contra las normas del PSOE, van a utilizar el voto de tránsfugas para hacerse con la mancomunidad? Legal es la ética, la que nos tienen acostumbrados. Alguien del partido tiene que decir: "Sí, vamos a utilizar el voto tránsfuga de Meaño". Yo quiero oírselo decir a algún responsable del partido que pasó lo de Meaño y nadie abrió la boca. ¿Oísteis a alguien del PSOE que hablase del Pleno de Mancomunidad sobre el tema? No habló nadie. ¿Por qué? Porque pueden ganar la Mancomunidad, pero es una vergüenza. O presidente en funcións tamén se referiu á reclamación que o PP de Sanxenxo fixo polo rexeitamento do seu terceiro membro. Considera que corresponderíalles un vogal máis e que Sanxenxo é a única localidade onde o secretario municipal non aceptou o voto de calidade do alcalde.